A proba, que se celebra este domingo día 7 no Porto do Son, forma parte da Liga Galega de Andainas, homologada pola Federación Galega de Sendeirismo. Constará de dúas distancias, unha máis exixente de 25 km con suba ao Monte Enxa e outra dun nivel máis accesible. A de 25 km é un poquinho máis exixente de cara un poquinho máis aos intrépidos, porque unha vez que iniciemos a andaina, pois supón unha subida ao Monte Enxa. Unha vez feito isto, xa só nos queda camiñar por terrenos chans e por a zona da costa. A ruta é preciosa. Vamos a ter zonas de monte e zonas de praia. A de 15 km vai a ser un poquinho menos exixente para que poidan acceder a ela calquer persoa que queira iniciarse dentro do sendeirismo. Vai a ser moito máis chan, non ten estas subidas tan exixentes e logo regresaría tamén desde o Castro de Baroña hasta Porto do Son, hasta o punto de saída que é a Casa da Tarela, todo por a zona de costa. Dende o Concello do Porto do Son reafirman a súa colaboración con este tipo de iniciativas que non só fomentan a práctica deportiva e un estilo de vida saudable, senón que tamén contribúen a dar a coñecer a riqueza paisaxística e patrimonial do municipio. Dende o Concello apostamos decididamente pola promoción deste tipo de actividades, sinalando a importancia que teñen estes eventos no desarrollo turístico da comarca e de Porto do Son en particular. Que calquera das dúas rutas permitirán descubrir a beleza do noso concello combinando a costa, o monte, os ríos e o patrimonio. Os interesados en participar poden realizar a súa inscripción na web cronotec.es. Dende o Club Trabandainas agardan roldar os 700 participantes.